de que enche de orgullo porque, bueno, está con nos, que casi un clásico como, como conferenciante en Vila Celanova, xa un coche debe coñecer o percorrido, porque debe 3-4 veces, por lo menos, xa. Creo que 3, sí. Él é Pablo Lamosa. Si alguna vez pudiéramos poñer bustos na facultade, ¿no?, de exalumnos que dixera, bueno, pues, excelente as cousas, pero é un crack, é un crack. Xa foi, cando estaba de alumno, era un tío que curraba un montón, que facía moitísimas cousas. Ten moi boa consideración por parte de todo o sector, do sector audiovisual, cando falas de Pablo Lamosa e agora Cormorán, UFX, ¿no?, efectos visuais...